Como a cada Nadal, desde hai 35 anos, a Asociación Xuvenil Amancer organizaba a Operación Kilo, unha campaña de solidariedade que poñen en marcha en colaboración con Caritas Diocesana, que é quen atende as familias desfavorecidas de Ourense durante todo o ano. O que pretendemos é invisibilizar a pobreza da nosa cidade, porque existe, e Caritas é a xente que sabe no, en todo o ano, non somente en Nadal, que acompaña os empobrecidos e empobrecidas de Orense, e queríamos en este Nadal, como le vamos facendo 35 anos, facer xustamente pues, esa visibilización, eh, esa campaña de sensibilización en que podamos todos os orensás e orensás que queiramos votar unha man aportando kilos de alimentos, kilos de xoguetes, quilos de roupa que nunca pedimos, pero dan, e tamén diñeiro que convertimos en alimentos. A operación Kilo recolle quilos de alimentos, xoguetes e diñeiro que se transforma en alimentos de primeira necesidade. Para elo, xa mediados do mes de novembro, comezan a contactar con empresas do ramo de alimentación e xogueterías de Ourense para que poidan aportar o que eles desexen. Tamén contan coa colaboración dos supermercados da cidade, onde colocan os seus carriños para que calquera persoa que vai a facer a compra poida deixar así o seu donativo en especias. No pequeno comercio distribuíron máis de 200 petos. Nas perruquerías podíase colaborar mercando un laciño de cor laranxa e non faltou a solidaridade de diversas entidades deportivas, culturais, sociais que organizaron eventos no que o público achegaba kilos de alimentos en lugar dunha entrada. Todo o que se recolle repártese entre as familias que máis o necesitan a través de Cáritas. Non somos unha ONG que traballamos cos empobrecidos, somos unha asociación de tempo libre educativo e, por lo tanto, que pretendemos justamente é sensibilizar, involucrar, darlle protagonismo a xente moza e as súas familias para que sexan sensibles ante esta problemática e poidan botar unha man. E nos encantaría que, coa excusa da Operación Kilo, esa actitude, esa virtude, ese valor levada á práctica, o leven a vida durante toda a súa vida. non? que seamos sensibles a xente que o pasa mal, os últimos, a xente máis desfavorecida. Na campaña do ano pasado recolleronse preto de 17 toneladas de alimentos, 7.160 kilos de xoguetes e 10.000 euros. Con todo o recadado atenderonse a 1.500 familias. A Organización da Operación Kilo está coordinada pola Comisión de Solidaridade de Amencer, que traballa todo o ano en diferentes proxectos solidarios e que centra a súa labor desta primer trimestre do curso escolar nesta campaña.